Imos coa información deportiva. Este domingo o campo de Vista Alegre de Boiro converterase nun escenario moi especial. O clero local enfrontarase á Garda Civil nun partido solidario no que todo o recadado irá destinado á Cáritas parroquial. O campo de Vista Alegre de Boiro prepárase para un encontro moi destacado. Este domingo 21 de decembro celebrarase a segunda edición do partido solidario entre o clero local e a Garda Civil. É unha segunda edición onde xa houve unha pasada, onde houve unha recadación importante, unha recadación destinada para Cáritas que, bueno, ao final redunda positivamente nas familias, non? E máis, efectivamente, nestas datas. O ano pasado o partido foi un éxito, esperamos que este ano o siga sendo, esta segunda edición, xa o comentei antes e o sigo comentando. O ano pasado, esta iniciativa recaudou preto de 4.000 euros para a Cáritas parroquial de Boiro. Para o párroco Juan Bermúdez, estas actividades mostran que traballando xuntos pódese lograr cousas importantes para os demais. O ano pasado, como este ano, deronnos todas as facilidades para poder levar a cabo este evento, esta actividade, onde o que prima sobre todo é a colaboración entre todos para poder axudar as familias máis desfavorecidas, que é o obxectivo tamén desta actividade. Como dicía, o ano pasado foi unha boa recaudación, houve unha boa acollida por parte da xente que participou, que colaborou, recaudáronse casi 4.000 euros para axudar tamén nos distintos proxectos que ao largo do ano tamén leva a cabo Cáritas de Boiro, con todas as familias tamén do noso concello. Pola súa banda, o subtenente da Garda Civil, José Antonio Fernández, destacou que o obxectivo principal é pasar unha tarde divertida e xuntar fondos para unha boa causa. Lo único que se pretende es, primero, recaudar dinero para toda esta gente y segundo, que los asistentes se diviertan y que los jugadores y demás pasen una buena tarde. As entradas teñen un prezo de 3 euros anticipada e 5 euros na taquilla. Ao rematar o partido, celebrarase un sorteo para todos os asistentes. Unha tarde de deporte, diversión e solidariedade que, sen dúbida, deixará pegada na comunidade de Boiro.